En comunicación telefónica ao seu técnico para que nos conte como está a ser este inicio de campeonato. Carlos Mato, ¿qué tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, de momento parece que as cousas se marchan sobre rodas para vos. Como dicía, eu antes únicamente unha derrota precisamente contra o Bergantiños, quizáis agora mesmo o voso máximo rival. Sí, perdemos en Carballo en un partido, a verdad, un pouquiño raro, porque fomos moi superiores durante a primeira metade, na segunda metade, bueno, o árbitro do partido non asistira, pitaba un árbitro que se encontraba no terreo de xogo, é verdad que a segunda metade condicionaron un pouquinho as decisións arbitrales, tamén tivemos mala sorte nese partido polo tema de lesións, pero bueno, e non se le pode recriminar nada aos rapaces neste inicio. Bueno, pues aparte dese pequeno traspés, o balance deste inicio de Liga, imagino que ten que ser positivo con 6 victorias. Sí, o balance é moi positivo porque, bueno, o noso objetivo de inicio de campaña era permanecer na categoría sin pasar en moitos apuros, é un equipo moi novo, un equipo que sale prácticamente ao 80% de cadetes, onde só temos 3 juvenis de último ano, e, bueno, os rapaces, a verdade que hai un grupo humano maravilloso e as cousas en o fútbol, cando salen ben, hai que aproveitalas, non? Este punto hai que poñelo en valor, sobre todo que o equipo é moi novo, como nos comentas, eso significa que hai futuro, sobre todo que hai canteira, que seguramente moitos deses xogadores acabarán ou rematarán xogando no primeiro equipo, no conxunto de afeccionados. Sí, o que nos distingue un pouquiño do proxecto e do Culleredo ao resto dos clubes, que é un pouquiño non hai a presión de ter que estar nunha categoría ou noutra. Aquí é o segundo ano que hai categorías inferiores no club. Cando se decidiu montar o presidente ahora da continuidade de Brais van polo mismo sentido, é que os rapaces de Culleredo nazcan e continúen para o primeiro equipo. Iso é un poquinho noso objetivo, non? Formar rapaces que queiran que estén vinculados ao club, que queiran que estén arraigados aos colores e ojalá os podamos ver en un futuro en primeira autonómica e co Culleredo. Esperemos que así sexa, porque precisamente se falamos do equipo de afeccionados, agora mesmo que tamén lidera a súa categoría e que podería subir a primeira, como ti nos comentas. Sí, en aficionados a verdade que xa hai un bloque moi consolidado xa de varias campañas, tamén ten un grupo humano de xogadores espectacular, e ao final esa calma que transmite desde a directiva tanto Brais como Suso, como a xente que leva aí moitos anos, basada sobre todo nas redaccións do club e non ter eses afogos por querer ascender ou estar nunha categoría noutra, dache esa calma que pouco a pouco os resultados van saindo, non? E moitas veces os ascensos, canto máis o ansías ou canto máis o buscas, parece que todo sale en contra, non? En este caso non, aquí hai un proxecto de ir pouco a pouco facendo as cousas ben, onde a xente se vincule ao club, e eu creo que eso é certo da xunta directiva. Bueno, comentábamos que o principal objetivo deste ano non era ni moito menos o ascenso de categoría, primeiro a permanencia, pero claro, vendo o equipo aí líder desta división, está claro que si a Liga continúa, chegamos ás últimas xornadas en eses postos de privilexio, está claro que o equipo non pode renunciar a nada. No, está claro que no fútbol nunca se pode renunciar a nada, pero eu que digo, rapaces, hai que ser humildes porque van 7 partidos de Liga, queda prácticamente máis de 2/3 da competición, esta é unha competición ao mesmo tempo de igualada e bonita, non? É moi difícil sacar 3 vitorias consecutivas, calquera equipo lle gana a calquera, hai uns resultados que en cada xornada que non te esperas, entonces dentro desa humildade sacar puntos, todos os que se podan, e despois ao final de Liga veremos donde nos situamos e donde é o que podemos votar. Claro, porque si miramos a clasificación vemos aí a Culleredo e Bergantiños, que de momento son os que lideran a táboa, pero claro, a continuación ven un grupiño bastante numeroso, Imperator, Avellá, Atlético San Pedro e outros que están moi agrupados que en calquera momento poden achegarse un pouquiño máis a vos. Sí, é o que che comentaba, non? É unha liga moi igualada onde é moi raro que un equipo gane 3 partidos seguidos, entonces foi o que nos colocou a nós aí arriba, non? Collemos unha racha aí
de 5 partidos consecutivos e ganando. Despois o partido desta semana tamén foi un partido moi importante porque, bueno, empezamos a primeira parte mal contra un equipo todo de terceiro ano, onde nestas edades o aspecto condicional de edad notase moito. Un equipo prácticamente de último ano, todo 18 anos, fomos perdendo 0-2 ao descanso e os rapaces na segunda parte pasaren literalmente por riba ao contrario, non, en ganas, en actitud, en ilusión. E, bueno, o que che comentaba antes, hai que disfrutar desas ganas e desas ganas de aprender e de entrenar que teñen, porque é maravilloso chegar aos entrenamentos e ver a 19, 20 rapaces entrenando de todos os días, e con esa ilusión, pouquinho a pouco, a ver onde nos pon o tempo. Bueno, estaba aquí mirando tamén, o seguinte partido será contra un dos equipos dos que falábamos antes, o Xuventud Laracha, que agora mesmo vai con 12 puntos, pero claro, tamén unha derrota podería de novo a eles meter en esa loita polo ascenso. Por certo, ahora ven unha xornada de descanso. Sí, esta semana nos non sabes se che ven ben ou che ven mal parar, pero bueno, son partidos, levamos unha racha de 5 partidos moi exigentes. Ahora vamos a Laracha e recibimos o Imperator. O Laracha era para min sigue sendo un dos candidatos ao título de Liga. Entonces, bueno, hai que ir partido a partido, ver a ver se somos capaces de competir de Laracha ao partido, xornada a xornada, ver a onde podemos chegar, non? Pois dos partidos importantes os que veñen eses encontros contra rivais directos e que tamén poden dar a clave do que será o futuro en esta división. Pois Carlos Mato, adestrador deste conxunto xuvenil do Culleredo, moitísimas gracias por atendernos e falamos máis adiante. Gracias a vos. Un saúdo, ata logo.